Pois acercámonos agora ata o Concello de Melón. Saudamos ao seu alcalde Emilio Díaz. Hola, que tal? Como estás? Moi bo día. Hola, moi bo día. Bueno, Bo día, no, pero bueno. bueno, estamos nas datas, estamos Home, aí. está. Pode ser un día maravilloso, claro que sí, sobre todo tendo en conta que estamos aí a punto de festexar xa estes días para moitos especiais. Non sei a nivel municipal se xa tendes ou estades preparando algo. Pues no, a nivel municipal en este momento pues estamos en unha época casi dixéramos descanso. Temos unhas cousas por rapaces, tanto temos un campamento de Nadal, ainda outro día estuvo aquí un mago e o apalpador. Bueno, facendo cousiñas que se pode facer en estas épocas para que intentemos botar unha sonrisa que creo que nos é moi importante. Estamos en épocas complejas e entonces unha sonrisa de vez en cando creo que nos ven a todo o mundo. Bueno, fundamental, claro que sí. Que balance facemos deste ano que estás a piques de rematar? Bueno, pues é un ano, como se dixéramos, un ano intermedio en el que vamos facendo cousas. Estamos aí, creo que no último momento dun plan urbanístico que nos leva 6 anos da nosa vida, para diante, para atrás e para diante, isto parece unha marea. E creo que estamos neste momentiño de conseguirlo, que para este pobo sería fantástico, porque eu creo que nos abriría as portas a bastante xente que está deseando vivir en sitios como este, que estamos moi ben comunicados, que temos unha naturaleza extraordinaria, e o que nos paraliza un pouco é non ter un plan urbanístico que nos permita, pois eso, facer obras bueno, de certa importancia nas casas e cousas así. Entón, creo que ese sería o... Eu con ese logro me daría, como dice outro, cun canto nos dentes. Ese vai ser o para desexo rematar. para 2026, entón? Para 2026. Desexo e casi cumplido estamos nese cosa que acaricia esas cousas coas mans. Han sido todo trabas e unha burocracia complicadísima e boas palabras e ao final sempre reclamo, pero bueno, creo que ao final temos conseguido. E se o meu grupo de goberno fora capaz de conseguir aprobar este plan urbanístico, eu diría que a legislatura ha sido provechosa. Moi ben, pois nada, ibache preguntar eso por o teu desexo de cara ao vindeiro ano, pero penso que quedou claro, máis que desexo ese traballo, non, que se fixo para que sexa esa realidade por fin. Sí, traballo de moita xente, parece que non, porque todas estas cousas é pura burocracia, papeleos, reuniones con xente, tens que xuntar cos equipo redactor, hai que falar con patrimonio, hai que falar con urbanismo. Bueno, aí revolvimos e eu creo que ao final vámolo conseguir. Estamos no último paso, que é unha modificación en confederación hidrográfica coa nova lei hidrográfica, que creo que nos va a permitir rematar e conseguir unha cousa importante. Estamos pensando que neste concello hai un montón de casas denunciadas por un veciño e conseguiríamos darlle unha cobertura amplia a moita xente. Emilio, pois aí o deixamos, gracias como sempre por o teu tempo, felices festas, por suposto. Falamos xa de cara ao vindeiro ano. Un placer, como sempre. Felices festas para todo o mundo. Felices festas, os en especial para os veciños de Melón. Unha aperta. Para todo o mundo. Un saludos.